Comeza a andainada a iniciativa legislativa popular que pretende o recoñecemento e protección das actividades pesqueiras e marisqueiras. Estes días a proposta foi admitida a trámite pola Mesa do Parlamento de Galicia. Esta ILP propón introducir no título primeiro da vixente Lei de Pesca dous novos artigos. Serán prioritarias e se garantizarán as actividades pesqueiras e marisqueiras fronte a outras actividades que poderán resultar ou ser incompatibles ou mesmo ocupar o espazo. Os seus impulsores teñen agora ata finais do mes de agosto para presentar o modelo de prego de recollida de sinaturas. Despois terán ata mediados do mes de decembro para recompilar os apoios necesarios. Ocupar un espazo ata agora non recoñecido ao sector do mar en Galicia, un sector fundamental, un sector estratégico, como así recoñece o derradeiro informe sobre o sector da pesca do Instituto Galego de Estatística. A intención da Comisión Promotora é comezar a campaña no mes de setembro. Ademais, buscarán a complicidade dos partidos políticos. Na súa axenda está reunirse cos partidos presentes no Parlamento para trasladarlles a importancia desta iniciativa legislativa popular. Tamén a levarán aos plenos das corporacións municipais. Entendemos tamén que este tema é un tema transversal de toda a sociedade que nos interesa ao conxunto de galegos e galegas. O sector da pesca e do marisqueo ten un papel estimulador e incentivador de todo o tecido económico galego. Por tanto, é unha actividade non só importante socialmente, sino que ademais estimula o noso tecido productivo. Unha riqueza que queda aquí. Na Comisión Promotora están representados o sector do Mar da Ría de Arousa, a Federación Galega de Confrarías, a Federación Provincial da Coruña e as plataformas das rías de Vigo, Pontevedra, Muros, Noia e Arousa. Tamén o colectivo ecoloxista do Salnés.